É que a mí eses intereses altercados, a mí non vai, eu paso, pasei por onde menos os estorbada e para a casa ela. Metíme no garaxe, metí o coche, vime para casa e vin toda a película aquí de... Nese momento tiña xente aquí, eu atendín a xente miña aquí e non tampouco vinos por aí que estaban dun lado para o outro movéndose e correndo e tal. Non se fala de outra cousa no barrio de San Roque, en Lugo. A policía segue buscando o suposto autor do disparo que feriu outro home en plena rúa e de día nunha liorta entre clans rivais. O ferido recibiu o disparo nunha perna. Continúa hospitalizado no Hospital Universitario de Lugo despois de ser intervido para extraerlle o proxectil. O seu estado non reviste gravidade. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 19 de marzo. Parabéns a todos os xosés e tamén a todos os pais que nos están a ver. A Garda Civil desartellou unha suposta trama de explotación laboral en establecementos de hostalería da provincia de Pontevedra. Trátase da operación Bugonia, dirixida dende a Policía Xudicial de Cambados. Un veciño de Cuntis está investigado por estes feitos. Supostamente contrataba os traballadores estranxeiros de condición vulnerable e obrigábaos a traballar sen descanso. Denunciounos un dos empregados. Hai polo menos 11 vítimas. Unha muller perdeu a vida nas últimas horas tras ser atropelada mortalmente en Rodeiro, na provincia de Pontevedra. A vítima ten idade avanzada. O accidente tivo lugar na estrada que une esa localidade con Antas de Ulla. Ata o lugar desprazouse un helicóptero medicalizado, o 061, pero os equipos de emerxencias xa non puideron facer nada por lle salvar a vida. Consternados. Un dolor moi grande. A zona non parece complicada, pero claro, pois non sei se a muller cruzou, se estaba parada no Garcén, se como foi. Aí tuvo que ser só, porque colleronse de frente e non viu, porque ni frenou siquiera. Claro, e a máis vese a carretera, vese ben. Hoxe é San Xosé, Día do Pai, festivo en Galicia, con bo tempo e, polo tanto, un día ideal para facer plans en familia. Na Coruña, por exemplo, un dos máis demandados é visitar os museos científicos da cidade, como a Casa dos Peixes. Alí atopamos esta mañá familias enteiras, gozando da xornada. Le hice un regalo. Sí, e nos contas en que foi ese regalo? Sí, 3 corazones gigantes. Aproveitamos o Día do Pai, a ponte, para disfrutar tempo con ele. Era o seu regalo de cumple, como dixo, preferimos regalarlle tempo xuntos. Compartindo a xornada, queríamos traer o pequeno e de paso aproveitamos pois o Día do Pai para un regalo xa para os dous. É un día para estar en familia, estar orgulloso dos fillos e, naturalmente, pois, a pasear e coñecer cousas novas. E na parroquia de San Xosé de Campo Longo, en Pontevedra, hoxe non é un día do seu patrón máis. Hoxe é especial. O motivo é unha escultura do santo de pedra duns 5 metros de alto, feita pola Escola de Canteiros de Poio con todo o agarimo, que estrean e bendicen hoxe. Un día que os fieis, a vos seguro, non esquecerán. É a representación de un traballador feita por traballadores, por os alumnos da Escola de Canteiros. Entonces, eso lle añade un valor maior aínda, non? Eu creo que transmite como mucho ese amor fraternal que podemos tener por cualquier, no solamente por un hijo, sino también por cualquier familiar, y creo que es muy bonito. La verdad que la imagen representa mucho y en el barrio da una imagen de mucho amor. Vas a ver a canto todo mundo vai vir a mirar. Ahora isto vai ser unha festa e ven para aquí tamén, para a parroquia. A policía sigue buscando o suposto autor do disparo que feriu outro home en Lugo nunha liorta entre clans rivais. O estado do ferido, que recibiu un impacto de bala na perna, non reviste gravidade e continúa hospitalizado tras ser onte intervido para a extracción do proxectil. A liorta entre dous clans de etnia xitana rompeu a tranquilidade habitual no barrio de San Roque.
Membros dun deles achegáronse ata a rúa onde reside unha das familias do clan rival buscando un home que tiña, ou pretendía, amoríos cunha moza do seu grupo. O increpado saiu da casa armado cunha pistola e presuntamente efectuou un disparo ferindo un contrincante. Isto aumentou loxicamente a tensión e houbo berros e ameazas con paus destrozando un turismo que estaba na rúa. O presunto agresor, que ao parecer ten antecedentes, fuxiu do lugar. O ferido foi trasladado polos seus propios familiares ao ULA, onde permanece ingresado tras a intervención na que lle sacaron a bala da perna. A Rúa Primavera recuperou a tranquilidade, aínda que moitos veciños seguen co susto e non queren falar do sucedido. A lea tivo lugar á última hora da mañá. Algúns non o presenciaron. Eu non vin absolutamente nada. Quero dicir, eu metime no garaxe, meti o coche, vime para casa e vin toda a película aquí de... Bueno, que se montou, sin máis. Pasei por aquí, vi nos aires, pero eu nin falei con nadie, pasei para a casa ela. E vi aquí un montón de xente, pero non vi nin sei no que fixeron, nin no que eu marchei para a casa xa seguiu. É que a mí eses intereses altercados, a mí non me vai, eu paso, pasei por onde menos os estorbada para a casa ela. E outros nin se enteraron, malia que fora ás portas do seu local. Nese momento tiña xente aquí, eu atendín a xente miña aquí e non tampouco vinos por aí, que estaban dun lado para outro movéndose e correndo e tal, pero non me enterén tampouco máis de nada. Que eu tampouco nin salín fora, nin me preocupei. Aínda que a maior parte dos habitantes comentan que é un barrio tranquilo, os veciños do edificio onde reside o suposto autor do disparo contan fora de micro que viven atemorizados e ameazados por el. Axentes da Policía Nacional da Comisaría de Vigo Redondela prenderon un home como presunto autor dun roubo con forza nun almacén de máquinas expendedoras. O ladrón forzou a porta da instalación e fíxose con 3.500 euros en moedas e numerosas chaves electrónicas empregadas para a apertura e xestión das máquinas. Os axentes deron con el e menos de 2 horas despois do asalto. E a Garda Civil desartellou unha rede de ciberestafas cuxos integrantes lle roubaron presuntamente 70.000 euros a un empresario da Gudiña. A operación denominada Gulux levarona a cabo axentes especializados de Ourense. Detiveron 7 persoas, unha delas en Lobios. Tamén hai outros 3 investigados por delitos de estafa, branqueo de capitais e pertenza á organización criminal. Os ladróns facíanse pasar por unha entidade bancaria e tras conseguir as credenciais das vítimas accedían ás súas contas online para roubarlle os cartos. O caso está agora en mans do xulgado de Verín. Unha muller de case 90 anos morreu atropelada en Rodeiro, faleceu moi preto da súa vivenda. O condutor do turismo que a levou por diante deu negativo no control da alcolemia. A Garda Civil investiga as circunstancias deste atropelo fatal en Vence, no concello de Rodeiro. O suceso ocorreu á saída do casco urbano nunha estrada provincial. Un turismo levou por diante unha veciña do lugar de 89 anos e os servizos de emerxencias certificaron a súa morte in situ. A estrada ten aquí un límite de velocidade de 30 km/h e hai queixas de que os vehículos non o respectan. Allí, según bajaba, un par de ellos que vi bajar venían a máis de 30, por supuesto. O punto exacto do sinistro non ten beira rúa, como si hai uns metros antes. Pois non sei se a muller cruzou, se estaba parada no Garcén, se como foi. A muller é unha familia querida aquí no pueblo, eso sí, pero, claro, a mala suerte cebouse con ela, que lle vamos facer? O atropelo foi a pleno sol e apúntase a posibilidade de que o conductor do turismo non vira a muller, quizáis por un deslumbramento. E tuvo que ser solo, porque colleronse de frente e non viu, porque ni frenou siquiera. Claro, e a máis vese a carretera, vese ben. A falecida camiñaba habitualmente por esta zona, pois vivía neste mesmo lugar de Vence. Completamente desesperados siguen os veciños do edificio de Cangas que leva máis dun mes co garaxe inundado e cheo de restos fecais. Están sen servizo de ascensor, pero o peor din son os fortes cheiros que están a soportar. De seguida vemos a complicada situación que atravesan nesta comunidade, aquí no Galicia Noticias.
300 botellas de bebidas alcohólicas con irregularidades nos precintos fiscais foron intervidas pola Garda Civil en Marín. Estaban nunha distribuidora deste concello pontevedrés e nelas había de todo: whisky, xenebra, ron, vodka, tequila e outros licores máis nosos, como licor café ou aguardente. Todas elas quedaron precintadas e intervidas no propio establecemento. As multas por isto arrincan nos 1.200 euros. Un veciño de Cuntis de 53 anos está sendo investigado pola Garda Civil por supostamente explotar 11 traballadores estranxeiros en distintos locais de hostalería de Cuntis, Barro e A Estrada. A operación Bugonia está dirixida polo xulgado de Caldas de Reis e instruída polo equipo xudicial da Garda Civil de Cambados. Puxos en marcha a raíz da denuncia dun extraballador contra o propietario deste establecemento situado na Anllada, en Cuntis. O investigado, de 53 anos, é veciño desta localidade e ten antecedentes policiais por feitos semellantes. Agora, investígano por supostamente explotar traballadores estranxeiros en situación de vulnerabilidade. Captaba as vítimas a través de ofertas de traballo en páxinas web, ofrecía boas condicións laborais e mesmo aloxamento, pero logo obrigábaos a traballar durante todo o día, trasladándoos a distintos locais que ten na Estrada e en Barro para cubrir distintas quendas. Ao rematar, levábaos a este establecemento de Cuntis onde os aloxaba na planta superior. Os axentes realizaron inspeccións en todos os locais e detectaron 11 persoas que estaban sendo explotadas. Esta mañá o local de Cuntis permanecía aberto ao público e atendido por dúas empregadas que rexeitaron facer calquera declaración. Imos xa cos veciños dese edificio de Cangas que leva máis dun mes co garaxe inundado, o ascensor inoperativo e soportando fortes cheiros. Agora teñen varias bombas achicando auga, pero séguelles entrando unha cantidade importante mezclada con restos fecais. Dende o portal e dende o garaxe, as bombas tratan de retirar a auga acumulada no baixo deste edificio da Rúa Noria en Cangas. Extraen 200.000 litros por hora. Se sacó más de 10 millones de litros de agua, con 8 bombas pequeñas y 2 grandes potentes, y hoy está el garaje igual con unos 30 centímetros de agua. Pero el escombro que hay dentro de depuradora, auténtico depuradora, hay sitios que alcanza casi medio metro. Y lo que flota por arriba es todo depuradora. Igual da filmar dentro del garaje que ir a la depuradora de Cangas. Es mucha el agua que sale limpia, pero mezcla con otra sucia de que debe haber alguna tubería de fecales rota también. E co garaxe inundado levan máis dun mes sen poder empregar o ascensor e soportando fortes cheiros. Las personas que tienen que subir y bajar, y uno tiene que subir con las compras, con el butano, y es demasiado incómodo. Hay gente que no puede salir de casa hace meses, que está en silla de ruedas y gente mayor. Yo también lo paso mal, tengo que parar en todos rellanos por culpa del corazón. Temen que a obra se retrase, chegue o calor e con él novos problemas. Expuestos a las plagas que puede ver y sobre todo es el fuerte olor insoportable y sobre todo de noche. Hay que tener las ventanas abiertas. Como llegue el calor y el mosquito tigre que está aquí en la zona se ponga ahí, va a ser una invasión para el pueblo, el mosquito tigre. Os veciños manteñen que se trata dunha filtración de augas fecais e reclaman que se actúe con urxencia. El ayuntamiento, la alcaldesa y teniente alcalde nos ha dicho que nos va a apoyar en todo lo que haga falta, ya nos ha traído 2 bombas muy potentes, cuando se pueda achicar el agua para poder entrar dentro, y lo único que nos está fallando un poco de momento es el agua, que dice que sí, que va a pasar unas cámaras y va a mirar las tuberías, a ver si tienen algún problema, y lo dejaron para mañana viernes, a ver si es verdad. Polo momento este tramo da Rúa Noria permanece pechado, coas bombas traballando sen descanso. A elaboración de aceite de oliva virxe extra a partir de olivas galegas esténdese cada vez máis pola nosa comunidade. Hoxe imos falar do que están lanzando na comarca do Salnés. Serán uns minutos aquí, no Galicia Noticias. Un aceite moi equilibrado, ten un retrogusto así picante que queda na garganta, que iso é un aspecto positivo moi bo nos aceites. Creo que a combinación de brava galega, arbequina e picual fixe un conxunto moi equilibrado e moi hermoso, moi hermoso na boca. Neste Día do Pai cada vez son máis as familias que escollen celebrar esta xornada con plans de lecer e culturais. Unha das alternativas atractivas son os Museos Reyes.
Día sinalado no calendario é que para moitas familias deixa de ser unha data centrada únicamente nos agasallos tradicionais para converterse nunha ocasión perfecta para gozar dunha experiencia compartida. E un exemplo témolo aquí na Casa dos Peixes, onde pais e fillos percorren as distintas salas deste museo amoreando recordos xuntos e deste xeito o tempo en familia convértese no mellor agasallo neste Día do Pai. Viaxar, descubrir lugares novos e compartir experiencias é o plan escollido cada vez por máis familias neste Día do Pai. Decidimos coller o tren e acercarnos a Coruña para vir ca pequena, a ver un poquinho os peixes que ela encantanlle e a disfrutar un pouquiño da familia. Aproveitamos o Día do Pai, a ponte para disfrutar tempo con ele. Era o seu regalo de cumple, como dixo, preferimos regalarlle tempo xuntos. Sempre vimos todos os anos, desde que naceu, entón, nada, cada Día do Pai, pois sempre vimos, miña fiña e eu. Hemos huido de las fallas. Allí hay demasiado ruido ahora. Se está más tranquilo aquí en La Coruña, disfrutando del panorama y la climatología que tenéis, que ha sido verdadeiramente estupenda. Compartindo xornada, queríamos traer o pequeno e de paso aproveitamos o Día do Pai para un regalo xa para os dous. Un agasallo que os emociona e valoran. Le hice un regalo. Sí, e nos contas en que foi ese regalo? Sí, 3 corazones gigantes con amarillo y le puse unos colores más. É un día para estar en familia, estar orgulloso dos fillos e, naturalmente, pois, a pasear e coñecer cousas novas. Ya vas un bo tempo, entonces cada día genial. Bueno, un día especial, hai que disfrutarlo e pasar un día en familia aquí en Coruña. Un día especial. Y nos estamos pasando genial. Tamén os que o celebran por primeira vez. Primeiro Día do Pai, sí. Sí, a verdade é que estamos super contentos e, bueno, con ganas de disfrutalo. Despois imos a comer por aí os 4 xuntos por primeira vez. Todo isto din mellor que os típicos agasallos. Os típicos calcetins e esas cousas que se daban antes aos pais, non, prefiero estas cousas con familia todos xuntos e disfrutar do día. Sí. Mentres o nene é pequeno, pois aproveitar e disfrutalo ao máximo posible. El Día del Padre Especial lo celebraremos luego comiendo una mariscadiña. Un día moi especial nunha parroquia pontevedresa, a de San Xosé de Campolongo, e non só por ser o Día do Santo. Andrea, contanos, cal é o motivo? Pois o motivo é isto que vedes aquí ás miñas costas, unha escultura de San Xosé suxeitando o Neno Xesús elaborada pola Escola de Canteiros de Poio, que se puxeron en contacto coa propia parroquia de San Xosé de Campolongo, aquí en Pontevedra. É unha escultura de 5 metros que se instalou aquí o martes e foi inaugurada hoxe xoves, propio día de San Xosé e bendecida tras a misa das 12:30 polo párroco. Ata aquí viñeron centos de fregueses que a recibiron con moitísima ilusión. Non todos os días, e menos o propio día de San Xosé, inaugúrase unha nova imaxe do Santo Cufillo, unha estatua en relevo de 5 metros que se encargaron de facer os canteiros da Escola de Poio para a parroquia de Campolongo, expectación que causa entre a veciñanza do barrio cando deposita flores e admira o artístico patrón. É a representación de un traballador feita por traballadores, por os alumnos da Escola de Canteiros. Entón, eso lle añade un valor maior aínda, non? Un home mozo, nunha edade, forte, que está sostendo o Neno Deus nos brazos, o neno ten a bola do mundo, o orbe, ca cruz, que o señala como tal, non? E xosé ten a planta que lle caracteriza, que é o lirio, a azucena, o símbolo da pureza tamén, da integridade. Pasamos moito por aquí, parece que estaba así un pouco sola, e por lo menos con el San José aquí pues destaca un pouco. Vas a ver a canto turismo vai vir a mirar. Ahora isto vai ser unha festa, e ven para aquí tamén, para a parroquia. O día grande, ¿no? O día grande, sí, bastante grande. Que che parece a figura? Moi bonita. Facía falta? Facía moita falta. A nova imaxe de San Xosé está creada por alumnos e profesores da escola, unha obra de gran formato concebida especificamente para esta igrexa e que quede como referente do barrio. O párroco quere que sexa un día grande de participación e devoción. Yo creo que transmite como mucho ese amor fraternal que podemos
tener por cualquier, no solamente por un hijo, sino también por cualquier familiar. Y creo que es muy bonito, la verdad que la imagen representa mucho y en el barrio da una imagen de mucho amor. Pues a las 12:30 tenemos una misa y después de la misa pues aquí estaremos haciendo la presentación del San José, que es nuestro patrono. Y además yo soy José. Muchas gracias. O mestre canteiro que deste barrio sempre pensou que o sitio era este. O sea, cando estaban facendo, decía que ben quedaría na miña parroquia. A parroquia segue avanzando nos seus proxectos de igrexas en Barreiras, abrir o templo para todos os fiéis. Por hoxe, o sol queda co novo rostro de San Xosé. Xa sabíamos que a comarca do Salnés é unha terra privilexiada para a produción de viño, de cultivos da horta, de kiwi e agora tamén de aceite. Unha parella de meaño veñen de presentar o primeiro aceite de oliva virxe extra do Salnés. Benjamín Méndez e María Victoria Lís buscaban o mellor aproveitamento para as leiras que tiñan na parroquia de Simes, en Meaño, e decidiron apostar por unha plantación inédita no lugar, a oliveira. En ese momento tuve dudas entre que cultivo levar a cabo para non ter as fincas abandonadas, e un deles era o olivo. E empecé a conocer xente do mundo do aceite, do mundo de olivo, sobre todo a esta xente de Quiroga, que xa tiña unha experiencia grande neste campo, e foi cando me decidei polo olevar. Despois de 8 anos de cuidados e varias probas, este outono fixeron a súa primeira colleita comercial, que sae hoxe ao mercado. A comarca ten que estar orgullosa do nacemento do primeiro ave do Salnés, Saraiva. É un aceite moi equilibrado, ten un retrogusto así picante que queda na garganta, que iso é un aspecto positivo moi bueno nos aceites. Creo que a combinación de brava galega, arbequina e picual fixe un conxunto moi equilibrado e moi hermoso na boca. Contan cunhas 280 oliveiras de distintas variedades e destacan a súa boa adaptación á zona. Na primeira plantación que fixen non dispoñíamos de ningunha variedade autóctona aínda en viveiro, entonces tuven que plantar outras variedades como a arbequina, picual, cobranzousa. Foron as tres que primeiro plantei. Logo, o ano seguinte, xa empezaron a aparecer variedades de brava galega, e entonces no resto de terreno que me quedaba, pois propuxen 100 plantas de brava galega, que agora empezan tamén a producir. Fixeron a colleita a man en outubro, coa axuda de amigos e veciños da parroquia. Teño que dar gracias porque ese traballo é un traballo moi grande. Pois, si podo dicir o nome, xa vou dicir, porque total éramos 8 personas. Era Regina, era Mari, era Rosa, era Niso, era Luisa, era Benja, máis eu. E ademais, despois, o repoleiro deixounos a súa furgoneta e podemos ir a leválas de noite sin dormir, despois de estar todo o día ordeñando e collendo as aceitunas en bo, a facer este fantástico ave. Desta primeira colleita saíron 300 botellas con destino a tendas gourmet ou un posible proxecto de agroturismo. Porque non o turista que ven a Ruta dos Muiños que está aquí ao lado non pode facer tamén unha cata de ave. Eu son sommelier, podo ya facer. Quero dicir que podemos facer convenios. Mentres seguen a celebrar o nacemento feliz do primeiro aceite de oliva virxe extra do Salnés. Con estes días de temperaturas tan suaves que estamos a ter e coas ganas que tiñamos de sair á rúa sen chubasqueiro e paraguas, os grandes aliados dos que teñen a sorte de gozalos son os paseos marítimos, paseos que en xornadas como a hoxe énchense de xente que desfruta do simple placer de camiñar a carón do mar. Con máis de 1.500 km de costa, non é de estranar que na nosa comunidade os paseos marítimos teñan un gran protagonismo na vida das cidades e das vilas galegas. E aínda máis podemos presumir de ter o paseo marítimo máis longo da Europa continental. Este, o que percorre boa parte da cidade herculina, sitúase nesa primeira posición canto a lonxitude. Pero, tamaños aparte, aqueles que teñen o privilexio de vivir ao carón dun aproveitan estes días olleiros para pasealos e gozalos. La verdad que sí, vivir aquí es un privilegio, sí. Es divino, y al lado del mar, ¿qué más se puede pedir? Así é, que máis se pode pedir? O certo é que os que viven a diario preto dun paseo marítimo saben o ben que senta para desconectar, por exemplo, da rutina diaria. Desconectas de todo, entonces a mí me encanta pasear por la playa y así,
Una maravilla, es lo mejor, como dijo ella, para desconectar, pasar tiempo con amigos, en familia, para sacar unas fotos preciosas. Son necesarios, me parecen muy saludables y sobre todo para desconectar de la rutina diaria. Desconectar da rutina, pero tamén desfrutar de todo o que nos ofrecen estes paseos. Con un bebé, la verdad es que se agradece. Unha zona boa para pasear, hai sombra e de todo para xogar os nenos, para nos maiores estar sentados por aí tomando a sombra, o sol, a sombra, temos de todo algo. Eu xa teño a rutina de salir todos os días. Chova non chova, aproveitas unha escampadinha para salir. Un paseo moi cómodo, é cómodo vivir. Sei que non lle damos importancia a este entorno, porque nacimos aquí, o vemos todos os días e asumimos, pero isto é un paraíso. E co bon tempo, máis aínda. Pois tamén nota e aproveiten o que queda de día para gozar destes paseos que en xornadas festivas como a de hoxe son un regalo. Iso na costa e no interior Galicia conta con varios espacios nos que coñecer a historia da maquinaria agrícola. Un dos máis reputados é o Museo Vivo e Integrado do Campo e da Locomoción Agraria, situado no concello lucense de Láncara. O Mubicla, en Láncara, foi o primeiro museo galego da historia da maquinaria agrícola en abrir as súas portas ao público en xuño de 2019. Con máis de 5.000 visitas, o ano pasado bateu a súa propia marca e agora aspira a completar a súa colección de 16 tractores históricos coa incorporación dun Forson F de 1917. Temos un propio obradoiro de restauración, facémolo todo nós aquí. Tamén temos pensado no futuro intentar restaurar para a xente que teña a paixón por poder restaurar unha peza súa, da índole que sexa, nun propio obradoiro dun museo. E temos varias liñas museísticas, non? Unha delas é aquí nesta sala onde nos atopamos, que é o Paseo pola Historia en Tractor, onde con 5 tractores intentamos contextualizar a evolución da sociedade con respecto á mecanización agraria. O museo, totalmente privado, tanto recibe excursións escolares como visitantes chegados de todo o mundo. Ademais, acolle charlas na súa sala principal onde se expoñen máis tractores antigos como un Porsche ou un Steyr, unha malladora, a popular Bertolina ou unha colección de tractores en miniatura. Temos contabilizadas 200 miniaturas de maquinaria agrícola de todo tipo e unhas 300 pezas en total do resto de cousas expostas. As máis grandes son os tractores, neste momento temos 16, non? Temos unha colleitadora autopropulsada, varios motores estacionarios, unha malladora limpiadora integrada, malladora independente, 2 limpiadoras, etc. Unha segadora Massey Harris do século XIX ou unha das primeiras colleitadoras Massey Ferguson serán outras das futuras incorporacións ao museo. Integrado nunha explotación de vacún, o espazo mira tamén o día de mañá na procura do primeiro tractor eléctrico que traballe nunha granxa galega. Nos aquí apostamos por a alternativa da electricidade, temos unha pequena planta de produción aquí nas instalacións da Casa de Labranza, da explotación gandeira, e na actualidade xa temos a mobilidade eléctrica moi implantada porque temos o coche que máis usamos é 100% eléctrico. Cunha entrada de ata 8 euros, o Mubicla aspira tamén este ano a bater o seu propio récord de visitas. E a Ribeira Sacra prepárase para unha das semanas con máis movimento de todo o ano. A poucos días da Semana Santa, o sector turístico agarda unha alta ocupación este ano e moitos establecementos queren colgar o cartel de completo. É un dos destinos máis demandados do interior de Galicia, un lugar cunha beleza paisaxística única que xa supera as 10.000 prazas hoteleiras e que segue gañando visitantes cada ano. A chegada da primavera xa vai pintando de cores a paisaxe da Ribeira Sacra e a poucos días da Semana Santa as reservas avanzan a bo ritmo. O certo é que a día de hoxe a ocupación media na totalidade dos días de Semana Santa e totalidade de aloxamentos sitúase en torno a un 75%. Se nos vamos cara a planta hoteleira de 3 e 4 estrelas xa superan o 90% de ocupación. Esta zona, que ocupa 23 concellos das provincias de Lugo e Ourense, conta xa con máis de 10.000 prazas turísticas. A actividade estrela é o paseo no catamarán polos canóns, pero hai moito máis que ver e facer.
Probablemente moita xente coñeza xa a parte do Sil, polo tanto recomendamos que tamén se acheguen ao Miño, que é outra paisaxe espectacular, na que tamén vamos a atopar o románico non tan característico deste territorio, as visitas ás adegas, que tamén nos atopamos nas dúas ribeiras, e despois toda a programación non cultural e festiva que se concentra en Ribeira Sacra durante a Semana Santa. Feira do Viño da Mandi, Feira do Viño de Quiroga, Festa do Gardente de Porto Marín, a Feira Medieval de Monforte. Hai moitísima oferta de lecer que animamos a que non a coñeza, pois que se achegue. A partir de hoxe incorporase a temporada turística o catamarán da Deputación de Lugo polo río Miño e que se suma xa ao percorrido polo canón do Sil que se mantén todo o ano. Non, no catamarán nunca fomos, é a primeira vez que vamos a ir. O meu fillo está nun catamarán destos, vai levar o catamarán. Entonces viñemos para verlo. O neno é a primeira vez que ven, entón nada, está moi emocionado co tema do barco. O que máis me impresiona son os viñedos que fixeron os romanos, eso a min ten alucinado. Tanta pedra que pai veu, é todo conservado, que está todo moi ben tratado. E depois andamos un pouco nas bodegas probando o viño. O viño e o enoturismo e a paisaxe da súa viticultura heroica é outro dos atractivos desta zona de beleza única. Venimos de Ciudad Real, de un pueblecito muy pequeño, y encantados, no conocíamos esto, así que precioso, nos está encantando. La comida muy bien, el vino muy rico y nada más, y la gente pues muy amable, la verdad. Así que estamos muy a gusto y luego eso nos ha acompañado el tiempo. Un territorio que aspira este ano para por fin ser declarado Patrimonio da Humanidade e que se consolida como o destino preferido do interior e entre os lugares máis visitados de Galicia. As viaxes ao Parque Nacional das Illas Atlánticas comezan xa esta ponte do Día do Pai en Galicia. Aínda que a tempada oficial cara as Illas Cíes arranca en Semana Santa, as navieiras adiantan as saídas ante a demanda crecente, ofrecendo unha das propostas de ocio máis atractivas. As primeiras viaxes xa están en marcha, permitindo aos visitantes gozar dun dos grandes tesouros naturais de Galicia antes do inicio oficial da tempada alta. As navieiras ofrecen unha oferta variada con saídas diarias e rutas guiadas, entre outras opcións. Pois para esta primeira ponte festiva do ano poñemos en marcha dúas actividades. Unha na ría de Vigo, visitando as Illas Cíes nunha visita que se ofrece unha visita guiada, tamén a pé na illa, e outra actividade na ría de Pontevedra, visitando pois a illa de Tambo, tamén unha visita guiada. As visitas fora do período estival aumentaron nas Illas Atlánticas con case 13.800 visitantes a Semana Santa do 2025, unha cifra que podería superarse este ano. Pois que as portas xa da Semana Santa, que coincide co inicio da tempada, prácticamente temos xa viaxes a Cíes a diario, dende os portos de Cangas e dende Vigo. A partir do venres 27 contamos ademais cunha promoción ata o 3 de abril, e a partir de aí todos os días hai xa viaxes dende Cangas e Vigo. Unha das novidades deste ano son as visitas particulares á Illa de Ons, pero a oferta vai máis aló con visitas guiadas e gastronomía para os que queiran navegar pola ría. Xente que visita as rías e que xa o mellor non ten tanto tempo disponible para realizar unha visita tan longa nas Illas Cíes ou na Illa de Ons, prefiren unhas excursións máis curtas. Entón, estas xiras pola ría de Vigo con degustación de mexilón é a opción perfecta para aqueles que chegan pois a media malla a Vigo e poidan seguir facendo diferentes tours por Galicia. A combinación de paisaxes protegidos, praias e rutas de senderismo converte a este parque nun dos principais reclamos turísticos coas Illas Cíes como protagonistas. Os cambios no tráfico polas obras na rúa principal de Xinzo de Limia teñen os condutores e veciños desconcertados. As dificultades derivadas das propias obras engádense agora os problemas de circulación, Cristina. O primeiro que atopan os condutores que veñen a Xinzo desde a autovía das Rías Baixas é un cartel de carril cortado e concretamente o carril en sentido Madrid. Aínda así non son poucos os que aproveitan que se pode circular ata a gasolineira e ata un negocio que hai ao lado para intentar seguir por ese carril ata a vila. En xeral, unha situación bastante caótica que se está a vivir aquí estes días e que se suma ao caos ocasionado tamén polas propias obras que se van prolongar aínda durante varias semanas, vaise facer por fases e a máis longa é de 16 semanas.
O que está en obras é a Nacional 525 que atravesa Xinzo de norte a sur. 4 millóns de euros do Ministerio de Transportes para humanizar a arteria principal da vila con beirarrúas amplas, carril bici e novas redes de suministración. Meses de traballo e de dificultades para os veciños e para os negocios afectados. Acabamos de abrir y comprendo que al final supongo que estará bien, pero durante un tiempo está bastante complicado para entrar en negocio, para la gente que lo vean y tal, y además creo que va a quedar muy poco aparcamiento. Están las dos aceras mal, entonces claro, al final a unas malas el niño lo puedes coger, pero bueno, el carro tú sola pues es un problema. Y hoy porque hace bueno, pero los días de lluvia ya no sales de casa directamente. A situación estáse a agravar nas últimas fases dos traballos que obrigaron a cortar o tráfico o carril sentido Madrid. Estáse desviando por outras estradas escasas para turismos, camións e autobuses. Está cun carril solo, entonces cada vez máis molestias porque hai que ir por carretera a Celanova, hai que dar a volta. Por ejemplo, en esta calle no, porque sí que está un poco más señalizado, pero la calle paralela sí que veo coches en ambos sentidos que no debería. Entonces creo que está un pouco lioso todavía y yo, por ejemplo, me he enterado de casualidad. Outra das preocupacións dos veciños mirando xa cara ao futuro é a eliminación de prazas de aparcamento. Os poucos que hai van ser pouquiños, moi poucos, non van deixar aparcar en ningún sitio porque xa están multando. Antes había aparcamiento de una punta a otra y la verdad que era mucho más fácil, pero ahora creo que van a dejar un sitio ahí, otro ahí. Verdes plazas de aparcamiento aquí, sobre todo para os comercios, van a estar mal. Pero se queda para carril bici, para que a xente, para os peatóns, pois eso pode ser unha parte boa. Agardan que o resultado pague a pena. Isto hai que soportalo, é un engorro, non cabe dúda, pero bueno, faía falta que se arranxara porque había moitas cousas deficientes. Quedan 4 fases para rematar os traballos, a máis longa de 4 meses sempre que o tempo o permita. Pois ata aquí o Galicia Noticias deste xoves, quedan xa con Marta da Riba e o Telexornal. Grazas por estaren aí e moi boas tardes.